a todos y también Buenas tardes. agradecerles que nos estén acompañando en este día, que es una conmemoración importante para nosotros. Como ustedes saben, 17 de agosto recordamos cada año el asesinato de Alexandre Bóveda. No solamente por la figura de Alexandre Bóveda, que fue una persona muy importante para Galicia, sino porque Alexandre Bóveda es un símbolo, lo hemos tomado como símbolo, se ha tomado como símbolo de todas las persecuciones, represiones, digamos, sin sentido, ¿verdad? O sea, totalmente sin sentido, porque muchas personas como él, valiosas para Galicia, y que además, en realidad, su único crimen fue el pensar de una determinada manera, pero con el pensamiento en Galicia. El aporte que hizo Bóveda fundamentalmente fue desde el punto de vista económico, de una propuesta económica que podía cambiar Galicia, podía cambiar su futuro, podía tener una Galicia diferente, con un desarrollo desde el punto de vista económico totalmente diferente. De eso nuestra compañera Carmen Lorenzo nos va a hablar más adelante. Pero bueno, de esa forma, una persona que en realidad su aporte fue desde el punto de vista intelectual y de ideas, nunca ganó un arma, y sin embargo en los primeros días del levantamiento militar ya fue represaliado, ¿verdad? Y sabemos que esa conducta irracional siguió no solamente durante la guerra, sino una vez terminada la guerra también en los años siguientes. Entonces, es una fecha importante, es algo que tenemos que recordar en la figura, en este caso, de Alexandre Bóveda, asesinado, como dijimos, en un día como hoy, 17 de agosto, pero de 1930. Puede haber personas que no hayan escuchado acerca de la biografía, lo que fue la biografía de Alexandre Bóveda, y lo vamos a ver en los primeros minutos. Vamos a hacer un repaso muy breve con un video de la televisión gallega, de la televisión de Galicia. Vamos a hacer un repaso de unos pocos minutos de la biografía de Alexandre Bóveda. Y después ya vamos a escuchar a la compañera Carmen Lorenzo, hablarnos de lo que fue la propuesta de Bóveda. Así que, sin más, pasamos entonces a hacer este pequeño repaso de la biografía de Alexandre Bóveda, de un video de la televisión de Galicia. Este é o Monte da Caíra, en Pontevedra, á beira do río Lérez. Aquí se produciron os principais fusilamentos de republicanos inmediatamente despois do levantamento dos militares en xullo de 1936. Aquí mataron, entre outros, a Alexandre Bóveda. Alexandre Bóveda Iglesias naceu en Ourense o 4 de xuño de 1903. Descubriu a lingua, a cultura e o compromiso con Galicia da man da xeración dos homes que empezan a publicar a partir de 1920 a revista Nós. Vicente Risco, Alfonso Rodríguez Castelao, a quen estaría moi unido, e outras personalidades da activa vida cultural galega que daquela rebulía na cidade das Burgas. Bóveda era máis novo que todos eles. Pertenceu á xeración do Seminario de Estudios Galegos, institución fundada en 1923 coa idea de reunir todos os esforzos para investigar, estudiar e traballar pola cultura galega e o renacemento social, económico e cultural de Galicia. En sendo moi novo,
Oposita a xefe de contabilidade da Facenda do Estado e obtén en Madrid o número 1. Rexeita a posibilidade de ficar na capital de España, incorporado ao Gabinete de Administración Ministerial e volve a Galicia, a Pontevedra. Xa daquela Bóveda se interesa fundamentalmente por todo canto afecta ao desenvolvemento económico e social de Galicia. O seu labor de comentarista e ensaísta económico espállase por diversas publicacións da época, moi principalmente nas páxinas de A Nosa Terra, órgano do Partido Galeguista. En 1929 casa con Amalia Álvarez Gallego e dende 1931 vémolo incorporado activamente á dirección do Partido Galeguista, onde ocupa cargos de secretario de organización e máis adiante secretario xeral. Castelao, dende o exilio de Buenos Aires, recoñeceu moitas veces o importantísimo labor de Bóveda en dous frentes. Na organización do Partido Galeguista, que de ser un partido minoritario pasou a ser un partido de ampla base nos derradeiros anos da República, e o seu traballo na elaboración do texto do Estatuto de Autonomía de 1936, sobre todo no que se refire á facenda pública e á economía. Todo o tronzou a Guerra Civil. A guerra tronzou esperanzas, ilusións, traballos e a vida de moitas daquelas persoas que consagraron a súa vida á causa das liberdades e á causa de Galicia. Esta é a antiga Normal, a antiga Escola de Maxisterio de Pontevedra, onde encerraron os republicanos a partir do 20 de xullo de 1936 e onde encerraron tamén a Alexandre Bóveda. O mes de agosto daquel ano foi especialmente tráxico. Morreron de morte matada nomes ilustres da cultura e da política galega. Ángel Casal, alcalde de Santiago e editor da revista Nós, Quintanilla, alcalde de Ferrol, Camilo Díaz, Xerardo Álvarez Limeses, Lustre Rivas, Víctor Casas e moitos máis, entre eles Alexandre Bóveda. Segundo o historiador Carlos Fernández, houve unhas 2.500 baixas nos 5 meses e inmediatamente despois do levantamento militar, entre fusilados e paseados, xuicios sumarísimos e execucións clandestinas. Alexandre Bóveda está enterrado no cemiterio de San Mauro, en Pontevedra. Boas tardes. Bueno, Alexandre Bóveda, un activo redactor e impulsor, como dixo no vídeo, do Estatuto de Autonomía de Galicia de 1936. Foi o artífice dos apartados económicos que procuran a autonomía económica e tamén que deseñou a administración única no ámbito tributario. Cando comezou a elaborar a súa teoría sobre o tema económico galego de Galicia, tiña menos de 30 anos, e é recoñecido pola súa formación política e pola preparación humanística e por esa preocupación pola xustiza distributiva e que o que determinou a elaboración dun sistema tributario moi progresista e de xustiza social. Pensemos que estamos a falar dos anos 30. Aínda non se acabara de proclamar a Segunda República Española
cando a sección de Ciencias Sociais, Políticas e Económicas do Seminario de Estudos Galegos elabora un anteproxecto de Estatuto de Galicia. Maio, estamos a falar de maio de 1931. Este anteproxecto, como vimos nas firmas que apareceu nun documento aí, é obra dun grupo de traballo integrado por Carballo Calero, por Paz Andrade, Risco, Tobío e Bóveda. Cando falamos de Tobío, vennos o recordo que ele estivo aquí en Montevideo e canto traballou por sempre en Galicia como fundador e redactor. Ese anteproxecto se debate na Asamblea pro Estatuto convocada pola Federación Republicana Galega, na Coruña. Este anteproxecto será o máis nacionalista e tamén o máis progresista de todos os presentados. Elevaba un anexo dedicado íntegramente á problemática facendística, ademais de regular co título de Facenda do Estado galego, ou seja, xa determinaba a súa teoría. A súa teoría era sobre a Facenda de Galicia. Moi ben. E tamén aí vai, por suposto, vai a establecer a regularización económica como a pensa el? Como Galicia federada como Estado libre do Estado español. Entón, vai atribuir ao Estado galego, nese caso, vai a establecer que todos os impostos entón vixentes, excepto os arancelarios e arrendados monopolios estatais, van a ter que ser da Facenda galega, non da Facenda de todos, senón da Facenda galega. Vai a fixar competencias de Galicia aínda en situacións arancelarias indirectas. É rarísimo eso, porque establece a exixencia de acordo do poder galego co poder central para a determinación de arancéis. E el tende, con esta Facenda galega, tende o control das rendas do capital, propónse a racionalización de servicios de administración fiscal e já neste momento, estamos a falar de 1931, já contempla en ese momento a perspectiva da refundación das diversas figuras tributarias que existen entonces nun imposto único. El di que ten que haber un imposto único progresivo na Facenda galega, que Bóveda vai a deseñar moitos anos despois. Estamos a falar de 1931, como dixen. Ainda non se divulgou o libro de Keynes, e tampouco daquela existía, siquera no Estado Central, un imposto persoal progresivo como el propón. Nese mismo ano constituese, 1931, constituese o Partido Galeguista. E dende ali, como fundador e secretario que foi, formula a primeira base, a necesidade do deslinde, a necesidade da separación entre o réxime fiscal galego e o réxime do Estado Central Español. E postula a supresión en Galicia de cargas fiscais que son arcaicas, a supresión de impostos especiais que aínda que non ten nada que ver con Galicia, como son as cédulas personais, e propón, por exemplo, entre outros, o establecemento do dereito de expropiación a favor da Facenda galega por fraude fiscal. Estamos falando de sempre do asentamento dos bens ou do patrimonio en Galicia. Bóveda, cando está elaborando esta súa teoría, é consciente que está facéndoa dentro do marco constitucional republicano. Pero, ademais, el é consciente de que este anteproyecto, mellor dito,
ten que ser aprobada por las diferentes corrientes ideológicas e forzas políticas nesa asamblea de consellos que se vai a formar justamente para aprobalo. Bóveda ten, pois, que empregar a súa capacidade para moldar canto poida o sistema fiscal as características propias do sistema económico peculiar de Galicia. As características do sistema propio da terra e demais en Galicia non é o mesmo que noutras rexións nese momento. Entón, ten que recurrir a ideas orixinais, como recurso, vai a falar incluso dun tema, como é o recurso á emisión de deuda pública polo goberno galego. E máis unha cousa moi especial que el vai a falar nese momento da creación dun banco galego público, que despois vai a estar nun dos artigos do estatuto. Nese texto que dixemos, comeza criticando o sistema fiscal español vixente. En ese momento, non? O sistema tributario español de entón di que é injusto e non ten base científica. Carece de unha imposición racional, hai duplicación de gravámenes, de impostos, multiplicidade de organismos e hai impostos directos. Ou sexa, que existen tributos que gravan fundamentalmente os gastos de consumo que son injustos na orden social. E que quere decir con eso? Todos sabemos que van a gravar os máis pobres, e non tanto, os impostos indirectos non perxudican tanto os máis ricos. El di que Galicia sufre unha discriminación no plano tributario e presupuestario. Os galegos, pagaban sen recibir compensación ninguna. Fala dos aranceis, por exemplo, de aduanas, que tanto perxudicaban a Galicia, porque hai recargas ao ferro, ao trigo, aos tecidos, ao azúcar, ao carbón, porque os aranceis protexían esos produtos de outras rexións e perxudicaban a Galicia. Bóveda fala tamén da creación, como dixemos, dun imposto único. E que quere dicir? No que se han de xuntar todos os previamente existentes, de forma racional. Con ese sistema que él formula de un imposto único, un imposto directo, un imposto xeral progresivo, sobre dos ingresos totais, que van a ser a favor de quen? Da Facenda Galega. Aí acádanse dous obxectivos fundamentais. Primeiro, a sinceleza na administración fiscal derivada da xestión única por unha administración única dependente da Xunta de Galicia. E despois, a xustiza fiscal, porque este imposto progresivo é sobre dos ingresos totais de cada cidadán. Que di? El di que este imposto terá escalas máis fortes para as rendas dos capitais improductivos, que hai moitos en Galicia. Nas rendas de traballo quedará exento a un nivel mínimo, equivalente a un mínimo de subsistencia familiar. Para él, neste caso, unha característica especial é que cada familia va a constituir un só entre contribuinte. Un só vai a tomarse os ingresos da familia para este imposto único. E deseña, por suposto, un proceso de implantación gradual deste novo sistema e os resortes técnicos. El di, non, cortamos cos sistemas anteriores e comezamos uno novo. Non, porque el di, isto ten que ser gradual. Pero el que di, para isto necesitaba un marco legal axeitado. E así, ele establece a necesidade dunha lei fiscal galega. Non estamos falando dunha lei fiscal para todo o Estado, sino dunha lei fiscal galega
que fixara todo relativo a contribución única, pero tamén unha lei administrativa pública galega que incorporase a reforma. Porque sí, temos a lei, pero temos que ter, a administración ten que ter unha adecuación por lei para que poda controlar e levar a cabo todo o que establece esa lei galega. Di que a xusticia distributiva entre individuos é o que vai a levar a xustiza distributiva entre colectividades. En definitiva, a xustiza distributiva entre povos. Un sistema discriminal, fiscal, un sistema fiscal que discrimina en prexuicio dos povos máis pobres, ou seja, que discrimina en prexuicio, de acordo ao que dixo, da xente, dos cidadáns máis pobres, vai a terminar discriminando en perxuicio dos povos máis pobres. É dicir, vai a terminar danando, ou vai a terminar en detrimento do povo galego. Un povo subdesenvolvido e maioritariamente precapitalista e rural, como era nese momento. Todos sabemos que nesa data o sistema económico galego, a maioría é rural. E todo ese sistema está englobado, está no medio dun Estado unitario sometido a un sistema fiscal e presupuestario propio dun capitalismo de vello estilo. Di, Galicia, entón, un pobo expoliado o xeito dunha colonia interior a ese mesmo Estado. Entón, el di, pois, sempre recibe un trato discriminatorio ou redistributivo do Estado español con Galicia. El di, bueno, Galicia ten un sistema da terra, un sistema da traslación do dominio da terra, un sistema de arrendamento, imos a decir arrendamento, onde a Igrexa ten moitísimas propiedades de terra, como así o ten os nobles, pero que hai un sistema especial, non é só en Galicia, pero a maioría, que os contratos de foro, os contratos forais, que foron por séculos, esos contratos forais. Eso é propio de Galicia. Tamén ten características Galicia moi especiales, que o costume respecto a como o patrimonio hereditario. Non se vai por a legislación, sino que vai por moitos usos que existen nese momento en Galicia. E os foros é un tema importantísimo en Galicia durante anos. As asociacións agrarias de principios e xa antes do século XX trataron sempre, loitaron, xa fora pola redención dos foros ou pola abolición dos foros, que perxudicou a moitísima xente que estaba obrigada a pagar moitas veces o acordo, o contrato que facían era a longo tempo, pero era de acordo o que eles tiñan na colleita. E moitas veces, non se consideraban moitas veces os problemas climatolóxicos e demais que perxudicaban todo a esa xente. Entón, nós sabemos que temos que chegar a finais, casi mediados, un pouco máis de mediados do século XX, para rematar co problema da abolición ou da rendición dos foros, por unha lei que foi no século XX. Bóveda, el decía que él era consciente de que o soporte da soberanía política reside nun pobo na soberanía económica. E que non hai unha soberanía económica, decía, sin o poder tributario o financiero que sosteña esa soberanía económica. O proxecto, como dixemos, a teoría
de Bóveda é justamente para unha facenda galega. Ele non é para mellorar unha oficina de recaudación en Galicia e de participación en cuotas de impostos estatais españois. Non, non é eso. Temos que facer unha facenda propia galega. Outro dos temas que el califica como peza clave da organización fiscal e financiera de Galicia é a creación dun banco galego público, un banco do Estado galego, digamos, podemos decir. Ese banco vai ter as funcións, como dixen, dun banco de Estado, da dirección da política monetaria, da estrategia crediticia fiscal, da inversión productiva, vai a ser a tesorería pública, ¿no? De que este banco, como concibe, él ordenaría, ayudaría e subvencionaría o sistema mariñeiro, o sistema agrícola, o sistema industrial e mercantil de Galicia. Porque ese banco vai a facerse cargo dos servicios recaudatorios galegos. E ademais, engade ainda máis, este banco, por exemplo, podía realizar préstamos aos galegos por un interés pequeno, que non podían logralo noutros bancos. Entón, desa mesma data na que se constitúe a comisión redactora do anteproxecto do estatuto, vaise a poñer a traballar arreo no articulado e na preparación argumental para a defensa pública da súa teoría. Iso faino nunha histórica asamblea de consellos en decembro de 1932. Aí, Bóveda pronunciou un memorable discurso que produciu fondo impacto na conciencia galega naquel entón, porque plantexa cambios innovadores que moita xente non pensaba que se podían dar esos cambios. Posteriormente, como dixemos, como dixeron no vídeo, sendo secretario do Partido Galeguista e logo de aprobado o proxecto de estatuto, a súa actividade multiplicouse. Comeza, juntamente con outros, especialmente con Castelao, a defensa dese proxecto. Moitos mitíns, moitísimos, e aí coñecemos tamén o Bóveda político. Hasta agora falamos do Bóveda economista facendista. Se os que ides polo patronato, moitas veces podedes ver os cartéis que hai publicitarios en defensa da aprobación do Estatuto de 36, feitos por Castelao, por Camilo Díaz, e por moitos outros, están aí no patronato. Entón, el, como dixen, aí apareceu a súa figura política, facendo a defensa das vantaxas fiscais e económicas do réximen autonómico sobre o centralista. E unha cousa importante, insistía nos seus diversos mítins en rexeitar a identificación do estatuto co tópico separatista. Nós estamos, decía, a facer un estatuto económico, non estamos a falar de separatismo. O que ele decía, o que nós temos que facer é demostrar que o estatuto debe ser un instrumento que remediase as injusticias económicas e distributivas que se sufría en Galicia. Había de exemplo, por exemplo, no estatuto vai aparecer que se cede a Galicia, estatuto que non entrou en vixencia, aprobado, sí, o 28 de xuño de 1936, pero que non entrou en vixencia, di que cédese a Galicia bens e dereitos de gran valor como ser os procedentes de herdanzas intestadas que constituían unha bonda fonte de ingresos. O patrimonio, os bens deses patrimonios que non tiñan herdeiros, estaban en Galicia. Por que tiñan que ir o produto para outras rexións? Outro tema que históricamente
sempre preocupou a Galicia do 3, pero tamén queremos decir que noutro artigo do Estatuto vai impedir que o Estado central, obrigase a pagar aos galegos obras e servizos que non beneficiasen a Galicia. Por exemplo, por que Galicia, decía él, tiña que pagar obras, había de exemplo, non? Obras subterráneas, obras fluviales que se facían en Sevilla e que non beneficiaban para nada a Galicia. Entón, eso no Estatuto está establecido que non se pode obrigar a pagar a Galicia aquelas obras que non benefician para nada a Galicia. E dixen que outro tema que históricamente sempre preocupou a Galicia moito antes, e o grupo das Irmandades da Fala, e por suposto a Bóveda, é o problema ferroviario. A necesidade da construcción de liñas férreas en Galicia que significarían para Galicia un adianto económico. O Estado central constituía ramais para Madrid, para Europa, polos camiños máis irracionais e longos, e non para o transporte e comunicación para Galicia. Galicia conta con moitísimos importantes portos, pero non tiña trens para que chegasen as mercaderías a moitos deles. Entón, o mesmo, a tal grado é que se deixa de lado a Galicia, que podo decir que o mesmo goberno republicano que había da Segunda República, que tiña pouco tempo de existencia, negouse a construcción de novas vías en Galicia. O ministro republicano de Obras paralizou obras en Galicia, paralizou obras en algúns lugares, dicindo que non era necesario o ferrocarril porque Galicia era moi pobre para semellante luxo. E aí que lle contesta Castelao. Castelao contestalle unha moi claramente, di: somos ricos para pagar, pero pobres para merecer. E Castelao, justamente, con el, defende o Estatuto e di que a salvación económica de Galicia depende da súa propia liberdade política, da súa autonomía integral. E di, cando España sexa unha confederación de povos libres, Galicia non necesitará loitar máis de 100 anos para lograr un pequeno ferrocarril. Hoxe en día tamén estamos a falar en Galicia do tren de alta velocidade que están pedindo os galegos que se estenda en Galicia. Repítese a historia. Bueno, o que isto é só un exemplo da teoría deste home. Outra vez se poderá falar do que chegou o Estatuto do 36. Tamén habería que falar do que despois quedou no Estatuto de Autonomía actual. Pero o que queremos decir é que aquí falamos de dúas personalidades, como Castelao e como Bóveda, que foron da mesma raza no senso do aporte, un das ideas teóricas, no labor político e na defensa de Galicia. Bóveda foi executado no 36. Castelao tivo que ir ao exilio e aí seguiu traballando. Si ledes moito do seu libro Sempre en Galiza, está aquí a teoría a prol dunha facenda galega e a necesidade desa facenda galega que elaborou Bóveda. Os que queirades seguir un pouco este tema, un dos primeiros que escribiu este tema, porque como dixen, toda a obra de Bóveda estivo esquecida durante moito tempo. Pero un dos primeiros que escribiu foi o economista e político José
Manuel Beiras sobre esto. Como é un tema, a veces pode ser para entendidos, para economistas, o que queirades lelo, hai moito sobre este tema en este momento. O que quero dicirvos que vimos hoxe un vídeo, no vídeo, obras de Castelao, obras sobre a Guerra Civil Española. E aí, debaixo, hai dunha desas obras que vimos, hai unha viñeta de Castelao que di non enterran cadáveres, enterran semente. E como nós entendemos que é así, así lembramos todos os anos a bóveda, e neste ano falamos non en profundidade, debo decirlo, da súa teoría económica. Bueno, a continuación, imos ver un vídeo co testimonio dun home, dun republicano, que estivo no cárcere con Bóveda e que estivo con el a derradeira noite de Bóveda. Imos ver agora unhas imaxes que eu creo que son unhas imaxes certamente históricas. A testemunha dun home que está con Bóveda a noite que sacan para fusilalo. Bóveda detéñeno efectivamente en Pontevedra nos primeiros días do levantamento militar, está preso con outros republicáns na normal, na vella escola normal de Pontevedra, ali sométeno a xuicio sumarísimo, condenan a morte, e agora imos ver as declaracións dun home que está con el esa mesma noite, Salvador Caja, Antonio Salvador Caja, que xa estivo nun dos nosos programas, aquel que dedicamos aos presos de amor e de guerra na illa de San Simón. Estas son as testemunhas dun home que está con Bóveda nas súas derradeiras horas. Eu coido que é unha testemunha casi excepcional. La noche en que dormíamos tranquilamente, tranquilamente con la preocupación consiguiente, en la planta inferior, viendo el edificio desde las palmeras a la mano derecha, dormíamos en una pupitre hacíamos 4 camas, 2 en la parte superior y otras 2 en el inferior. Yo dormía en una de ellas y en la contigua estaba el finado de Alejandro, que aquella noche, después de un cansancio y la preocupación constante, pues el hombre dormía. Se dio la circunstancia de que dormía en ese momento. Y de golpe y porrazo, como todos estábamos inquietos, ¡pum!, observo que la luz se enciende. Yo entonces, sorprendido, y veo que asoman una pareja de asalto. Pasa adentro y me dice: ¿usted es don Alejandro? ¿Y dónde está? Y tal. Y cuando me estaban, porque dije, no, yo no soy Alejandro Bóveda. Y cuando estaba él, ellos diciéndome esto, entonces él despertó, nervioso y tal, y dijo: ¿Qué desea? Y dijeron: no, es que mire usted, porque la única fuerza que trataba un poco con más delicadeza y tal eran los de asalto. Así los liquidaron a todos por Asturias. Y entonces dijeron: no, mire, sentimos mucho, pero tenemos orden, porque ya ve usted, esto no ofrece seguridad, nos han dicho, y hay que trasladarle a la prisión provincial. Y dijo él: enseguida es con ustedes, perdónenme que me ponga los pantalones. Cogió, se estaba metiendo los pantalones, empezó, y entonces dijo: señor Pampín, y dijeron ellos: no, señor Pampín, no, usted, traemos orden, usted solo. Y entonces él se echó mano a la cabeza y dijo: ya, bien. No sé lo que querría juntar con ese gesto. Y entonces le sacaron, se fueron, y otro día por la mañana, gente que podía pasarnos información fue cuando nos dijeron: ha sido ejecutado. O sea que fue esto la noche anterior, se conoce que lo llevaron a la capilla.
antes de marchar, yo le noté, yo también, si cabe, más nervioso. Nos abrazamos y se lo llevaron. Eso fue todo. Eran as declaracións realmente emocionadas 50 anos despois de Salvador Caja, un compañeiro en Pontevedra de Alexandre Bóveda. Estas declaracións están filmadas na illa, nun pabellón onde estiveron recluídos os presos políticos na illa de San Simón. Realmente quedamos todos un poco emocionados con este relato. Creo que se entendió bien, ¿verdad? En el momento en que lo vienen a buscar, él como que llama al compañero, porque bueno, los iban a trasladar por una cuestión de que ahí no era seguro y los iban a trasladar a otra cárcel. Y cuando le dicen, no, no, solo usted, es posible que él se diera cuenta en ese momento por qué lo estaban sacando y dice, ah, ya, ya. Y por eso abraza con esa emoción al compañero, ¿no? Así que, bueno, 50 años después, Salvador Caja todavía estaba muy emocionado contando lo que fue esa última noche que compartió la celda con Bóveda cuando finalmente se lo llevaron. Bueno, no sé si se dieron cuenta, pero el que estaba presentando el testimonio era Víctor Freillanes, hace unos cuantos años, pero bueno, era Víctor Freillanes, actual presidente de la Real Academia Galega, era el que estaba presentando el testimonio de Salvador Caja. Bueno, fue nuestra conmemoración del Día de Galicia Mártir de este año. Si alguien quiere hacer algún comentario o pregunta, pueden habilitar el micrófono. De nuestra parte, esto es lo que queríamos compartir con ustedes. Ana. ¿Y quién está pidiendo la palabra que no veo? Héctor. Héctor, Tito. adelante. La verdad que es impresionante escuchar, yo no tenía idea, ¿no? Que alguien 85 años atrás tuviera esa visión, basado en dos pilares, por lo que escuché la conferencia. Autonomía tributaria para Galicia, en primer lugar. Galicia labura, según la visión, y se la lleva al norte. Galicia también existe, dice de alguna manera la canción. Bueno, y lo otro es una justicia distributiva, que aún 80 años después, el sistema capitalista la sigue manteniendo igual como ahora. Cada vez son menos los que tienen más, y cada vez son más los que tienen menos. A mí me parece una exposición muy clara de un economista y que luego fue asesinado, por algo lo habrán asesinado, que ocurrió 85 años atrás. Se necesitaría estos pensamientos en estos tiempos. La verdad que me impactó mucho. Y agradezco que se haya podido conocer. Yo no tenía idea. Gracias, Héctor. Bueno, no sé si alguien más quiere hablar, y si no, damos por terminado aquí esta conmemoración, agradeciéndoles a todos nuevamente por habernos acompañado. Bueno, muchísimas gracias. Gracias.